días, yo soy Imen y hoy voy a hablar sobre Imen. los estereotipos. En galego. En galego, Imen! Vale, xa empecé mal. Agora sí, eu son Imen e hoxe vou falar Os sobre galegos sempre están berrando. Son uns malfalados. Son uns festeiros, sempre andan de festa. Ou son uns cerrados e uns introvertidos. Sobre todo son sarcásticos de todo. Vale, pero non me grites. Pouco a pouco, pero non me grites que estou o teu carón. Ve que si non me escoitas. Efectivamente, os galegos sempre están berrando, son altofalantes. Isto podese ver na lingua, no gran uso de expresións como ei, oe, entre outras. Isto podese deber a que entre as casas hai moita distancia no ámbito rural e deben gritar ou berrar para que se escoite entre as casas. É a comunicación. En todos os países do mundo, en todos os idiomas, hai palabras que pasan un pouquiño da raíz. Aínda que o galego ten un gran vocabulario para os insultos e as frases feitas sin falar. Por exemplo, máis pesado que unha vaca. Ou, como se pode ver aquí citado en Golpes de Luz, que na página 156 di: repite os insultos que berrastes, por favor, di unha rapaz. E o protagonista respóndelle, entre grandes insultos: merdeiro, cretino, papafilloas, palastrán. En que medida da súa personalidade, os galegos son caracterizados por ser unhos depresivos, unhos sarcásticos e unhos introvertidos. Vale, pero ti onde estudas? Na escola de mulas? De onde me sacas a información? Sou unha escola de mulas non estudo. Bueno, non sei. Vale. Só 5,54% dos galegos ten depresión. Poden ser tristeiros debido ao clima de Galicia, que é moi chuvioso, e podese ver na lingua por os moitos sinónimos que existen para chuvia. Eso xogar nas hormonas. Introvertidos, pois eu digo que non, porque teñen medo a expresar o que sinten e mostrar debilidade diante dos demais, como se pode ver en todo o mundo. Por exemplo, neste libro que é Corazón de Xúpiter, na página 74, ves que a protagonista di: detestaba chorar en público, facíame sentir ridículo, prefería soportar esa dor espantosa que se lle agarraba á gorxa. Later.